Ola, somos Marta e Vane e hoxe traémosvos un pequeno obradoiro para a limpeza sen tóxicos dos nosos fogares. De que imos falar? Pois, en primeiro lugar, imos falar de alternativas de limpeza respectuosas para as persoas, para nós mesmas e para o medio ambiente. Para eso, con apenas 6 ingredientes, imos ver distintas receitas, distintas alternativas para conseguir unha limpeza limpa e, sobre todo, segura. Bueno, pero antes de fixarnos nas alternativas que vos imos dar de limpeza no fogar ecolóxica, é importante que fagamos referencia á toxicidade dos produtos que temos habitualmente nos nosos fogares, xa que, bueno, é algo do que non somos moi conscientes, consumímolos moi habitualmente, e é importante para facer un cambio de hábitos neste sentido, facernos responsables do que hai detrás de cada un dos produtos que empregamos. Xa non só dende o punto de vista da nosa propia saúde, senón tamén da saúde medioambiental, xa que estes produtos adoitan contaminar moito, sobre todo os acuíferos e o medio mariño, e tamén, se damos un pasiño máis alá, tamén habería que fixarse no impacto social destes produtos. Quen os produce, se son multinacionais ou é xente a pequena escala, en que condicións. De feito, todas estas preguntas que nos formulamos hoxe aquí respecto dos produtos de limpeza convencionais, sería interesante que nos lo fixésemos sempre que vayamos a facer un acto de consumo, de alimentación, de roupa. O que hai detrás de cada produto ao final determina un pouco hacia onde queremos que vaya o mundo, e sería sempre importante preguntárnoslo. Falando da toxicidade dos produtos que habitamos a ter no fogar, imos ver algúns exemplos de por que decimos que son tóxicos. Nesta primeira imaxe imos a ver deterxentes e limpadores multiusos, aromatizantes, lixivias e insecticidas. É algo que todas temos na casa e sería importantísimo que teñamos presente que todos estes produtos poden producir dende pequenas irritacións na gorxa, na pel, nos ollos, xa sexa por contacto, por salpicaduras, poden producir tamén moitos graves, digamos que son moi prexudiciais non só a nivel superficial, senón incluso a nivel interno. Por exemplo, a lixivia libera vapores, na que deberíamos sempre empregar máscara. Por suposto, non se pode mesturar con ningún outro produto. Logo, os insecticidas, que deberíamos ter moitísimo cuidado en que non entren en contacto con superficies sobre as que manipulemos alimentos. Ou os aromatizantes, que conteñen case todos EDTA, que é un contaminante orgánico e que é super prexudicial para o corpo humano. Seguimos, pois lavalouzas. O ingrediente principal do lavalouzas é o fosfato. Nos deterxentes para máquina, que suelen ser bastante máis agresivos, poden producir irritacións na pel, nos ollos, terribles se se inxiren, pero, aínda que os xabóns, os lavalouza de man, son máis suaves, non por iso son inocuos. O limpafornos, fundamentalmente están compostos de sosa cáustica, que é altamente corrosiva. É altamente corrosiva e, polo tanto, pode queimar pele e ollos, pode incluso ser mortal se se inxire. E temos que reflexionar un chisco sobre isto, porque ao mellor cando falamos pensamos que sería a cuestión de se inxiro un pouco de limpafornos ou se inxiro un pouquiño de lavalouzas, pero en realidade estes produtos empregámolos en recipientes nos que cociñamos ou en recipientes nos que despois comemos. Se non hai un enxugado absolutamente impoluto, poden quedar restos, e iso estámoslo consumindo diariamente e non somos moitas veces conscientes dos perigos para a nosa saúde. Os limpacristais, ingredientes básicos, o amoníaco e o isopropanol. Tamén, como os outros, irritantes para ollos, pele e gorxa, e se se inxiren, pois tamén poden causar efectos que incluso chegan á morte. Os branqueantes están fundamentalmente compostos de hipoclorito de sodio, isto é lixivia, xa comentaba antes Vane, que da súa perigosidade, bueno, como vedes aí, pode chegar a provocar delirios, sería ideal sempre empregalos con máscaras,
e non se poden mesturar nunca con amoníaco, xa que a mestura de branqueantes e amoníaco produce un gas tóxico que pode provocar a morte. E por último, os abrillantadores para mobles. Estes produtos conteñen o formaldehído, que está considerado como un canceríxeno para humanos. Entonces vedes como todos estes produtos teñen ao final sustancias tóxicas para nós e para o medio ambiente. É que non termina aquí, é que continuamos poñendo máis exemplos. Cebos para insectos, levan ingredientes terribles, son para matar animais, é dicir, afortunadamente os cebos para insectos casi sempre veñen recubertos, pero se tocáramos por despiste, se un neno abrira a tapa destes cebos, pois sería altamente tóxico, habería que lavar moitísimo con auga e xabrón, incluso acudir a un centro médico. O limpador de UVC volve a ocurrir o mismo, contén clorito de sodio, é dicir, lixivias, pero é que tamén pode conter ácido hidroclimaína, o sea, é que todos estes produtos liberan moitos vapores e encima se cometemos o erro de mesturalo con outros produtos, o que comentaba Marta, pode liberar vapores e que se conservan terriblemente prexudiciais. Os limpadores de mofo, amoníaco, o sea, tamén os limpadesaugues, aquí ademais de sosa cáustica tamén pode conter ácido sulfúrico. É moi importante que cando merquemos este tipo de produtos nos aseguremos de que é o que poñen as instruccións de uso. Ben, o que falábamos ao principio, non? Estamos informadas da toxicidade destes produtos? Realmente somos conscientes de que todo isto que inunda as nosas casas non é inocuo para a nosa saúde? En realidade, as empresas químicas que elaboran este tipo de produtos están obrigadas, por lei, a indicar a súa toxicidade. E poden facer de dúas maneiras, ben en letra ou a través de pictogramas. En letra, pois aproveitan e fana moi miúda para que pasen desapercibidas, porque se realmente soupésemos todo isto, tuvésemos esta información de xeito claro, seguramente reduciríase o seu consumo considerablemente. En canto aos pictogramas, bueno, vedes aquí que todos veñen referidos con un rombo vermello, son bastante intuitivos, neso consiste en que a través de unha imaxe poidades identificar a súa toxicidade. Nos diríamos a priori que sempre que vexades un rombo vermello con algo dentro, evitalo. Os 4 primeiros supoñen un risco para a saúde, os 4 seguintes supoñen un risco de explosión e o último significa que é tóxico para o medio ambiente. E logo, pois iso, o primeiro sería, bueno, que é perigoso en xeral, o seguinte que é corrosivo, canceríxeno, mortal. Bueno, creemos que non se ve moi ben, despois podemos vos pasar todas estas diapositivas coas súas receitas e tal, para que vos queden a casa. Inflamable, gases que poden inflamarse, explosivos e tóxicas para o medio ambiente. Ben, que alternativas temos? Pois o que imos a propoñervos son alternativas de limpeza para que o fogar este limpo e empregando ingredientes moi sinxelos, fáciles de atopar, económicos e, sobre todo, que non nos causen danos extremos, como todos estes produtos que acabamos de ver anteriormente. Imos empregar, por exemplo, vinagre. O vinagre sabedes que é un alcohol que ven da fermentación do viño, da mazá. Nos o que imos empregar neste obradoiro é o de alcohol, xa propio para isto, vinagre de alcohol, de limpeza. A principal ventaxa do vinagre é que é moi válido para cortar a graxa, xa que o seu ingrediente principal é o ácido acético. Imos empregar tamén o bicarbonato de sodio. Témolo por aquí. É moi fácil de conseguir, prácticamente en todos os sitios, haino para alimentación e haino para limpeza, nos neste caso empregaremos o de limpeza. O bicarbonato de sodio atópase de maneira natural, na natureza como un mineral, tamén se pode fabricar de maneira respectuosa co medio ambiente, é biodegradable, non é tóxico, temos esta conxunción maravillosa do vinagre e o bicarbonato de sodio, que ambos os dous produtos mesturados incluso son mellores que por separado. Imos empregar tamén limón, o limón, aquí temos 2 limonciños,
O limón é, dende logo, un aliado no fogar increíble. O ácido cítrico da froita ten un efecto limpador natural moi bo. Tamén se pode mezclar con outros produtos e, desde logo, o seu resultado é maravilloso. Pode sustituir incluso o vinagre, se o olor do vinagre non nos agrada. Ben, tamén temos, como vedes, son 6 ingredientes prácticamente os que imos empregar ao longo deste obradoiro. O aceite esencial de árbore de té é un excelente antimicrobiano, polo que desinfecta prácticamente todo. Ten un aroma bastante potente, hai xente que lle gusta, incluso o emprega como aromatizante. O percarbonato de sodio é coñecido, aquí vou ensinar a Vane, é coñecido como auga oxigenada sólida. Ten un aspecto moi similar ao do bicarbonato, non dana o medio ambiente e emprégase fundamentalmente como branqueante. E por último teríamos o ácido cítrico, que tamén existe neste formato, que é un excelente antioxidante e un conservante natural. A súa ventaxa principal é que é desinfectante, adoita incluso a utilizarse na industria agroalimentaria. Debemos ter en conta que, ao ser un ácido, hai que ter cuidado en que superficie se emprega, evitalo sempre no mármore, se o aplicamos sobre madeira, pois tamén con moita cautela. Moi ben, pois imos ver agora algunhas receitas que podemos empregar para limpar o fogar, tendo a seguridade de que, por suposto, vai quedar desinfectado. Imos empezar ca cociña. Quizás sexa das partes do fogar nos que debemos de poñer máis fincapé, xa que podense acumular bacterias, microorganismos, e debemos de ser cautelosos. Primeiro unha limpeza recorrente, é dicir, acotío, pero logo tamén, de vez en cando, un pouquiño máis esmerada. Imos ver, en primeiro lugar, unha receita sinxelísima para limpar o fregadeiro, as superficies que temos pola cociña. É super sinxelo. Empregaremos 3 culleradas de bicarbonato de sodio, o que vimos antes aquí, bicarbonato, unha cunca de vinagre, e isto é moi sinxelo. Esparcimos o bicarbonato, engadimos a cunca de vinagre, deixamos que mergulle, que isto vai a facer liberar un ácido que simplemente o que fai é acabar con todos os microorganismos. Simplemente con unha baeta retiramos e vai a quedar perfectamente brillante, porque tanto billas como aceiro, todo isto vai quedar fenomenal, ademais de desinfectado. Logo, outra cousa que adoita suceder é que o desaugue do fregadeiro pois pode atascarse por restos de comida que vayan depositándose aí. Unha maneira moi sinxela de limpar os desaugues e de que non afecte as fosas sépticas é empregar igualmente vinagre e bicarbonato. Neste caso, o que facemos é coller unha cunca de bicarbonato e botala no sumidoiro. Agardamos uns 10-15 minutos, deixámolo aí tranquilamente. A continuación, botamos unha cunca de vinagre. Novamente vai a soltar burbullas, deixámolo actuar. Ao mesmo tempo, fervemos 2 litros de auga. Cando teñamos ben quentiña, botámola polo fregadeiro e aí o que vai a facer é desatascalo. Tan sinxelo como isto, sin utilizar ningún produto químico, sin danar o medio ambiente e, sobre todo, sin danarnos a nós mesmas. Ben, o lavalouza. Imos a facer un lavalouza super doadiño de facer. Temos aquí unha mostra del, como quedaría. Super doado de facer e é un produto que temos nas nosas casas, que empregamos diariamente e constantemente, e que xa non só, bueno, obviamente vai polo desaugue e sería interesante que non contaminase, senón que ademais adoita vir en botes de plástico, co que incrementa a súa huella medioambiental. Para o lavalouza imos a precisar tan só 4 limóns, non moi grandes, 400 ml de auga, 100 ml de vinagre e 200 gramos de sal grosa, que vedes que temos por aquí. Cortamos os limóns, sacamos esas bebidas e poñémolos a ferver en 100 ml de auga durante aproximadamente 20 minutos. Unha vez transcorrido este tempo, engadimos o resto da auga e deixamos que ferva outros 10 minutos. Batemos todo, colamos esa mestura para eliminar a polpa e as cáscaras de limón, engadimos o vinagre e a sal grosa e deixamos cociñar
outros 10 minutos aproximadamente, ata que vexamos que queda unha textura suave e cremosiña. E así teríamos xa, unha vez que refríe, metémolo, pois, como neste caso, nun botiño de cristal, e teríamos o noso lavalouza ecolóxico, caseiro, manufacturado, todo vantaxas. Para limpar as olas e tixolas, é moi doado, simplemente con auga e con bicarbonato, esparcimos auga e bicarbonato pola ola, deixamos que faga efecto durante aproximadamente 2 horas e logo retiramos con un pano, con espátula. No caso de tixolas, para evitar que perda a súa antiadherencia, en vez de auga vamos a empregar vinagre. Facemos unha mestura de vinagre e bicarbonato e deixámoslo actuar, iso sí, só durante media hora. Logo retiraríamos e vemos como quedan limpas e brillantes. Ben, outra parte da cociña moi interesante é a vitrocerámica. Os produtos que se adoitan a empregar para esta parte tamén suelen ser super tóxicos. Por iso o que imos a facer é unha mestura moi sinxeliña, simplemente 2 culleradas de bicarbonato de sodio, 10 centilitros de auga e un chorriño de vinagre. O que facemos primeiro é mesturar o bicarbonato coa auga, estendémolo totalmente pola placa, e deixámolo actuar tamén, podémoslo deixar 5 ou 10 minutos que actúe un pouquiño e botamos o chorro de vinagre, deixamos que eso actúe e retirámoslo con un pano húmido. Non ten máis. Temos de ter cuidado de non rascar con un estropallo para que a placa non quede rayada. Simplemente sería a única advertencia a ter en conta. Imos a ver tamén o forno. O forno casi necesita unha parte para el solo, xa que o forno é algo moi difícil de limpar. Pero xa veredes que con esta receita sinxelísima se limpa só. O que faremos é empregar bicarbonato, auga e vinagre, como prácticamente en todas as receitas que empregaremos ao longo deste pequeno obradoiro. É interesante en este caso utilizar unha botella con difusor para estender mellor, neste caso, o vinagre. Nun balde, o que facemos é poñer media cunca de bicarbonato, unha cullerada de auga, e con isto facemos unha pasta. A cantidade de auga e a cantidade de bicarbonato é aproximada, o que temos que conseguir é unha pasta. Esta pasta estenderémola por todo o forno, temos que ter cuidado de non metela polos ocos dos ventiladores ou por distintos oquiños que teña o noso forno. Esta mestura podémola deixar ata 12 horas, é dicir, toda a noite, repousando. Unha vez que pasa estas horas, o que facemos é eliminar con unha baeta a pasta e con un vinagre no difusor, botámolo por todo o forno, simplemente retiramos con unha baeta húmida ou con unha espátula as partes que queden menos limpas e xa estaría. Eso sí, secámolo unha vez que está limpo e veredes como queda fenomenal. Outra receita para o forno, e esta é realmente sorprendente, porque vamos a empregar simplemente 3 limóns. 3 limóns. O que faremos é, na bandexa do forno, espremer os limóns, incluso podemos engadir a cáscara, engadimos tamén 1/3 da bandexa de auga e enfornamos durante media hora a 120 graus. Unha vez que arrefríe o forno, que xa estivera estes 30 minutos, o que temos que facer é con un estropalliño ir pasando polas partes que estén máis sucias e xa está. Limpamos con unha baeta, é sorprendente, de verdade, ides alucinar co limpo que vai a quedar o forno desinfectado. Se vemos que temos algunha mancha persistente, nunha baeta con un pouquiño, con un chorriño de limón, damos ya esa zona e listo. Así estaría. Ben, pois agora pasamos da cociña ao lavado da roupa. Imos a ver aquí 2 alternativas de deterxente líquido e deterxente en pó. Tamén moi doados de facer. Para o deterxente líquido, para ambos, pero imos a precisar xabón, un xabón neutro. Existen no mercado estas alternativas, nos todos os produtos que empregamos son ecolóxicos, por conciencia medioambiental, e veñen xa en escamas. Pero senón, un xabón neutro, un xabón normal que teñades na casa, habería que relalo, pero sería igualmente eficiente. O que precisamos son 140 gramos de xabón natural, un vaso de bicarbonato de sodio e 3 litros de auga. E logo de 10 a 15 gotas de aceite esencial que máis nos guste para aromatizar. É tan doado como relar o xabón, poñelo a ferver na auga, unha vez que este derretido,
remexendo de vez en cando, engadimos o bicarbonato, seguimos remexendo ata que se integren ben todos os ingredientes, e unha vez que este disolto, sacamos do lume, así que refríe, engadimos as gotiñas de aceite esencial e xa estaría listo. Isto daríanos para aproximadamente 3 litros de deterxente. É importante que antes de empregalo sempre, cando empregamos auga e un aceite esencial, batuquemos, remexamos un pouco para que se integren, porque senón quedarían separados. E o deterxente en pó pois é moi similar á receita. Serían 200 gramos de xabón natural, o mesmo que antes, se non o temos relado, habería que relalo, 75 gramos de bicarbonato, en este caso incorporamos o percarbonato de sodio, que é o branqueante, e serían 150 gramos. Este produto, se necesitamos que nos quede o máis finiño posible, entón, se temos un robot de cociña, pois o ideal sería o percarbonato e o bicarbonato, xa teñen unha textura moi fina, xa son moi finiños eles, pero o xabón sí que sería ideal pois facelo o máis finiño posible. Tan doado como mesturar eses tres ingredientes, deixalos nun sitio fresco que non se humedeza e despois con 2 culleradiñas de este deterxente en pó chegarían para un tambor de lavadora. Moi ben, tamén seguindo ca roupa, igual que Marta, vamos a ver suavizante. Realmente, seguramente sabedes que dos mellores suavizantes que existen na natureza é o vinagre. O vinagre engadido simplemente un chorriño no tambor, o sea, na lavadora, no caixonciño do suavizante, xa funciona perfectamente. Pero se non che agrada o olor, inda que non é persistente, é dicir, unha vez que a roupa seca xa non olería, pero se non che agrada polo motivo que sexa, por iso traemos esta alternativa. O que vamos a necesitar son 3 litros de auga, 10 gramos de bicarbonato de sodio, 800 gramos de vinagre de sidra, e logo tamén 15-20 gotiñas do aceite esencial pois que che guste, neste caso polo seu aroma, lavanda, ilán, bueno, limón, cada quen o que lle guste. Aquí o que facemos simplemente é quentar 200 mililitros de auga, solo 200, dos 3 litros. O que facemos é con esta auga quente xa a vertemos no recipiente onde imos guardar o suavizante. Aí vamos a engadir o bicarbonato e o vinagre. Esta vai facer a reacción que xa vimos anteriormente, é dicir, vais a poñer como a mergullar, hasta que esta reacción non finalice, deixámolo aí tranquilamente. Unha vez que xa que termine a reacción do vinagre e o bicarbonato, engadimos o aceite esencial, o resto da auga, e simplemente guardamos nun lugar fresco e seco. Temos a precaución sempre de, o que decía Marta, igual que o deterxente, de axitalo antes de empregalo, listo, xa temos un suavizante maravilloso. Tamén imos a ver un branqueante. Neste caso, o branqueante que imos a ver é o percarbonato, que vimos antes. O percarbonato xa se usa naturalmente, xa se coñece como auga oxigenada sólida, é dicir, isto é un branqueante fantástico. Nas propias instruccións xa trae como empregalo. Por exemplo, se o pregamos na lavadora, con botar 2 culleradas sería no tambor, logo a roupa e lavar con normalidade suficiente, se pode usar tamén poñendo a roupa a remollo. Bueno, realmente o percarbonato é un branqueante fantástico, non só para roupa branca, senón incluso para realzar as cores de roupa de cor. Pero o branqueante natural increíble é o sol, é dicir, se temos a posibilidade de poñer a roupa ao sol, eso sería fantástico, enxabonala, unha ouriña que lle deben o sol, logo enxaugar e eso queda fantástico. Vale, pois cambiamos de estancia do fogar e imos agora ao baño. Vamos a ver 3 receitiñas así super doadas para limpar. A pasta para billas, chamamos, vale, para billas, para azulexos, para baldosa, xa comentou antes Vane, é moi doada de facer, mesturando bicarbonato, vinagre e auga. Non poñemos as cantidades porque é unha cousa a ollo, que tú vexas que queda unha pastiña mesturando estes 3 ingredientes. E sería tan doado como aplicar esa pasta polas superficies que queiramos limpar e logo retirar os restos con un pano. Así de doado. Desinfectante de superficies. O maior desinfectante que temos, comentábamolo antes, é o árbore de té. Entón, mesturando árbore de té, neste caso puxemos as cantidades para 1 litro de auga, unhas 15 gotas de árbore de té,
teríamos un desinfectante perfecto. Non é necesario enxugalo posteriormente e o que dicimos sempre, que sempre é ideal empregar os difusores e sempre remexer para que se integren os ingredientes. É un desinfectante ou un limpador un pouquiño máis sofisticado que sería pois, case cos mesmos ingredientes, pero engadindo romeu. Para isto precisamos 3 ramas de romeu frescas, 1 litro de auga e as gotiñas de árbore de té que consideredes, aquí puxemos 5, pero bueno, poden ser unhas pouquiñas máis ou unhas poucas menos. Infusionamos o romeu na auga e unha vez que este infusionado, retirámolo, engadimos o árbore de té e xa teríamos o noso limpador super eficiente, ecolóxico, aromático, bueno, todo o que queiramos. Ben, seguindo no baño, imos ver, por exemplo, para limpar os cristais da ducha, pois moitas veces empréganse sprays que se mercan igualmente super tóxicos, que encima liberan vapores. Neste caso, a alternativa que os traemos é o vinagre. O vinagre nun pano húmido, frotado pola mampara, polos cristais, para os espellos, é fantástico. O que temos que facer é empregar un pano que non solte pelusas ou incluso papel e secar unha vez que o pasamos, que non ten máis. Os cristais con vinagre, fenomenal. E logo, unha das partes nas que debemos poñer máis fincapé a hora de limpar o cuarto de baño é o retrete, o váter. Quizáis onde menos atención lle prestamos é a parte externa do váter ou onde guardamos a escobiña ou o aparello que empreguemos para limpar a taza. Entonces, para limpar o exterior e incluso para a escobiña, simplemente con un pano con vinagre, un pano con, un pouco de bicarbonato, simplemente estaría xa limpo. E para a parte interna, o que podemos facer é botarlle 2 cuncas de bicarbonato de sodio, 4 de auga fervendo e unha cunca de vinagre de mazá. O que facemos primeiro é botar o bicarbonato, a continuación, deixámolo media hora, pasada esa media hora se engade o vinagre, aquí engadimos a auga quente e por último o vinagre. Aí deixamos que, cando xa teñamos fora do lume a auga, cando lle engades o vinagre. Eso, vertémolo no váter, e xa estaría. Simplemente frotamos un poquinho ca escobiña, enxugamos e listo. E a segunda receita que vos traemos para o retrete, esta está fenomenal porque son boliñas efervescentes. Isto que facemos é preparamos varias, por exemplo, nunha, a ver como lle chamamos, no contedor de cubiños de xeo, por exemplo. E aí botamos, son 30 gramos de bicarbonato de sodio, 30 gramos do ácido cítrico que víamos antes e unha culleradiña do deterxente, por exemplo, que fixemos. Mesturamos estes ingredientes, botámolos nos cadradiños do contedor de cadradiños de xeo. O que facemos con isto, témolo que deixar repousar mínimo por 4 horas e despois, cada vez que simplemente queiramos limpar o váter, botamos a boliña, isto fará efervescencia e simplemente o que faremos é frotar coa cascoviña, enxugar e tamén listo. Moi ben. Vale, agora vamos un pasiño máis alá, imos á limpeza xeral do fogar. Os cristais, xa vos acaba de comentar Vane que para as mamparas, os limpais dos baños, ides ver, en primeiro lugar, o elemento co que imos a limpar, Vane dicíavos de empregar un pano que non solte fíos, que non deixe residuos. Se sodes das persoas que mercades o xornal, tedes aí o mellor pano. Isto xa se facía de sempre, e se facía antes é porque funcionaba e funciona ben. Se tedes o xornal, empregade o xornal para limpar os cristais. Ademais, así estamos lle dando un segundo uso a un produto que a priori, despois de lido, xa non tería moita máis funcionalidade. Como facer un limpacristais moi xeitoso? Pois aí temos, con un limón, un vaso de vinagre e un vaso e medio de auga, mesturamos todos esos ingredientes, outra vez nun pulverizador, esparcímolo pola superficie que queiramos limpar e co papel de periódico ou no seu defecto con unha baeta. O problema das baetas é que adoitan estar feitas de compostos plásticos, entonces, hai que evitalas na medida na que poidamos. E aí estaría o noso limpacristais perfecto. Incluso,
Se a limpeza non ten que ser tan profunda, se os cristais non están especialmente sucios, poderíamos prescindir do limón. Co vinagre e a auga sería suficiente. Para limpar o chan, volvemos a recurrir aos nosos ingredientes máxicos, que veñen sendo auga e vinagre, nunha proporción dun 25 ou 75%. Fervemos a auga simplemente, unha vez retirada do lume é cando engadimos o vinagre, moito ollo, non empregala sobre superficies marmóreas porque se poden estropear. Ese é no caso de parqué ou madeira, podemos engadir unhas gotiñas de árbore de té ou de calquer aceite esencial que servirán, aparte de para hidratar, dar un pouquiño de brillo, tamén para aromatizar. Ben, imos ver, por exemplo, para limpar as alfombras. As alfombras o mellor que te podemos empregar para limpalas sería aspiralas ou sacudilas. Se teñen manchas ou hai moito tempo que non se limparon, entón bicarbonato de sodio. Simplemente esparcimos por riba, deixamos actuar unhas horiñas para que o bicarbonato actúe sobre ácaros e microorganismos que podan ter e a continuación aspiramos. Este método é o mesmo que vamos empregar tamén para os colchóns. De vez en cando, por lo menos unha vez ao ano mínimo ou dúas incluso, esparcir bicarbonato sobre o colchón e aspirar despois de unhas horiñas. Cando temos unha mancha moi difícil na alfombra, outra opción que podemos facer é unha pequena mestura de pasta de auga, unha pasta con bicarbonato, auga e vinagre, aplicala sobre a mancha e retirala con un pano húmido. Vale. O que podemos facer tamén é, se non é demasiado, persistente esa mancha, simplemente con vinagre e auga. Non fai falta que lle botamos sempre o bicarbonato. Eso sería para unha mancha moi difícil. Unha ventaxa de engadir auga e vinagre a unha alfombra aplicada con un pano é que revive as cores. Se esa alfombra ten moito tempo, a mellor lle ven ben un pouquiño de realce. Logo, os xoguetes, as persoas que teñen cativos e cativas na casa, os xoguetes andan todo o día polo chan e casi sempre van a terminar na boca dos nenos e das nenas. Entón, o que imos a facer en un balde, engadir nun balde cheo de auga, engadir unhas culleradas de bicarbonato de sodio. Mergullamos os bonecos, podemos deixar incluso toda a noite, o día seguinte frotámolos e enxugámolos moi ben e xa estaría. Se os xoguetes son de madeira, entón é mellor que en vez de toda a noite simplemente un ratiño mergullados e logo ben enxugados e xa estaría. Logo temos o tema da madeira. A madeira, isto sería para realzala ou quitar algún rallazo, pois o mellor que podemos empregar son noces. Simplemente pelamos a noz, quitamos a pel e frotámola con moble. Desta maneira, imos sacar brillo, imos sacar brillo e realzaremos a cor da madeira. Podemos incluso tapar as rayas que lle podamos ter feito. Tamén podemos limpar os mobles e sacarlles novamente a vida simplemente empregando zume de limón e medio litro de aceite vegetal. Con esta mestura estendémola con un pano e logo frotamos para sacarlle brillo ao moble. É maravilloso como quedan os mobles, que parecen novos outra vez. Ben, puxémolo así como un apartadiño aparte, que sería a limpeza do mofo. O mofo adoita darse en zonas onde hai bastante humidade. É moi perigoso. As esporas do mofo, se son inhaladas, poden dar problemas de saúde bastante importantes, sobre todo en crianzas ou en persoas con inmunodeprimidas ou que teñen as defensas baixas. Entón, fundamental a prevención, evitar a súa proliferación, pero se unha vez que está, pois temos aquí tres grandes aliados contra o mofo. O que máis nos gusta a nós, e os que nos parece o máis potente, é o árbore de té. Como vedes, para nós o árbore de té está presente en moitas das receitas porque é un antibacteriano fenomenal. Serían 2 culleradas de café de árbore de té por 2 cuncas de auga. Volvemos a meter no pulverizador e aplicaríamos, sempre axitando, como xa te comentamos, e aplicamos na zona onde este o mofo. Retiraríamos ou intentaríamos retirar un pouco o mofo, pero non enxugamos esa aplicación, porque senón non faría o efecto que queremos. Logo teríamos o vinagre, outra vez, o noso querido vinagre, que se trata de, ainda que é un ácido débil, é capaz de acabar co 82%
das especies do mofo. No caso do vinagre sería aplicar directamente, deixar actuar, non diluir, deixar actuar durante 1 hora e logo si retirar con auga. E por último temos o bicarbonato de sodio, que aparte de eliminar o mofo, quita o cheiro a humidade. Con unha culleredeña de café ou un cuarto de cullerada de bicarbonato e unha botella con pulverizador chea de auga, o mesmo axitamos e aplicamos na zona con unha esponxa ou con un pano húmido. Neste caso, sí que teríamos que despois, unha vez que faga efecto, retirar con un pano e pasar auga, unha vez que vexamos que xa retiramos todos os mofos. Moi ben, pois aquí, para terminar este pequeno obradoiro, temos esta última imaxe que é a limpeza no tempo do COVID, non? Así lle chamamos. Tocounos vivir unha época moi complicada, con isto da chegada do coronavirus ás nosas vidas, realmente botou por terra todo o que estábamos a adiantar sobre, pois, por exemplo, ecosistemas, pois a retirada dos plásticos, chegaron as luvas, de repente todo hecho de luvas, agora as máscaras, todo hecho de máscaras. Hai cousas que non podemos evitar, pois neste momento o uso da máscara é do máis recomendable, a distancia social, máscara, lavado de mans. Pero se hai moitas outras cousas que afortunadamente van cambiando dende o principio da pandemia. O primeiro nos recomendaban todo o tempo utilizar virucidas, lixivias, moitísimos produtos moi tóxicos para a saúde, pero neste caso que acababan con este virus. Afortunadamente agora mesmo xa se sabe que este virus pois vai polo aire, entón o uso de virucidas ou lixivias está reducido a uns momentos concretos, pois como pode ser áreas de traballo ou lugares onde hai moitísima xente. No fogar xa non sería preciso empregar estes produtos a cotío. O que sí se sigue recomendando moitísimo é a ventilación, xa que o virus do COVID pois está en suspensión, está en aerosol, entón hai que ventilar e lavar moi ben as mans, distancia social e máscara. Eso sería co que nos temos que quedar. Xa para rematar o curso, pois nos gustaría darvos as gracias, sobre todo o que nos comentaba antes Marta, se queredes recibir todas estas recetas por escrito, non tedes máis que escribirnos o correo electrónico que vos imos deixar por aquí. Esperemos que aprenderades moito connosco e que poñades en práctica estes consellos. Moitas gracias. Graciñas.